Un acordo a tres bandas que pecha o conflito aberto dende hai anos cos bombeiros comarcais. Deputación, Xunta e sindicatos achegan posturas e pactan máis persoal, melloras salariais e avances laborais pros efectivos da provincia de Pontevedra. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta información. Antes, titulares. 4 detidos en Boiro no marco da Operación Larpeiros. Atribúenselle varios roubos con forza causando danos que ascenden aos 80.000 euros. Falece en Vilagarcía José Recuna, quen fora o seu primeiro alcalde da democracia. O Concello decretou 2 días de loito oficial. Ribeira solicitará fondos europeos para a rexeneración integral da zona de Bandourrío. O proxecto, valorado en 13 millóns, suporá a transformación do bordo litoral. A Xunta declarará os concellos de Ribadumia, Vilanova, Meis e Cambados como zonas vulnerables pola alta presenza de nitratos nas súas augas. Os sectores gandeiros e agrícola terán que aplicar un código de boas condutas. Comeza en Ribadumia a programación do 8 de marzo. Fixo coa actividade Espellos Íntimos, organizada polo CIM da Mancomunidade do Salnés, centrouse nos coidados e no autocoidado. Estamos nas novas do día, comezamos. Punto e final o conflito dos bombeiros comarcais de Pontevedra. Deputación, Xunta e sindicatos foron quen de achegar posturas e pactar unha solución que remata con anos de conflito aberto. O acordo contempla a ampliación do cadro de persoal con 17 efectivos, melloras salariais e avances laborais. Despois de anos de tensión, Deputación de Pontevedra, Xunta e sindicatos pecharon hoxe un acordo que pon fin ao conflito aberto cos bombeiros comarcais pontevedreses. Por primeira vez na historia hai un convenio colectivo do Parque de Bombeiros do Consorcio Provincial de Pontevedra, integrado polos parques de Vilagarcía, Ribadumia, Bueu e Porriño, e tamén unha RPT que vai a contemplar os postos de traballo perfectamente definidos nun novo organigrama. Convenio único que se trouxo a cada consorcio con pequenas particularidades, pero que unifica as condicións de todos os bombeiros de Galicia. Unha RPT neste consorcio, nos outros tres, que dignifica a nosa profesión e, por fin, valora o que realmente vimos facendo. Foron anos de intensas protestas e de folgas pola falta de efectivos que provocaron incluso o peche temporal de parques como o de Vilagarcía e o de Ribadumia. O acordo contempla a ampliación do cadro de persoal, pasando dos 73 bombeiros actuais aos 90. Pese a que foi unha negociación moi dura, creo que o fito que alcanzamos é fundamental, posto que creo que vai traer tranquilidade para todos os bombeiros dos consorcios. Por fin poderemos dedicarnos ao que nos gusta, que é as emerxencias e atender a cidadanía. Tamén se contemplan melloras salariais e nas condicións laborais, así como o compromiso de ampliar e modernizar os medios técnicos en función da disponibilidade de cartos. As medidas que contempla o acordo oficializaránse no Pleno Provincial do vindeiro mes de marzo. Tras esa negociación, unha mellora importante para os bombeiros, unha fixeza no seu posto de traballo e, como digo, era a pretensión que se estaba negociando despois de moitísimas reunións tanto de ámbito autonómico como de ámbito provincial. Eu creo que culminan un pouco co que queríamos todos, chegar a ese acordo. Deste xeito, a Xunta dá por pechado o conflito aberto con todos os consorcios provinciais de bombeiros. O acordo en Pontevedra súmase aos xa cadados en Ourense e Lugo. No caso da Coruña existe xa, aseguran dende a Xunta, un pacto verbal que se formalizará próximamente. A Garda Civil de Boiro detivo a 4 persoas, 3 homes e unha muller, como presuntos autores de varios delitos contra o patrimonio. Foi no marco da denominada Operación Larpeiros. Despois de pasar todos eles a disposición xudicial, o xuíz decretou o ingreso en prisión para 2 deles. O incremento de roubos deste pasado verán na Pobra e en Boiro fixo que a Garda Civil iniciase unha investigación que deu como resultado a detención nos últimos días dun total de 4 persoas, 3 varóns e unha muller, todos eles con domicilio en Boiro, como presuntos autores de varios delitos contra o patrimonio.
Foi no marco da Operación Larpeiros. Os axentes do Instituto Armado conseguiron descubrir, axudados tamén da colaboración cidadá, que aportou información primordial para a resolución da investigación, o seu modus operandi, que consistía na vigilancia dos posibles obxectivos e, unha vez elixidos, accedían a eles en horario nocturno, sen importarlles causar grandes estragos para facerse co botín. Segundo os datos aportados pola propia Garda Civil, os efectos e os danos ocasionados superan os 80.000 euros. Os 4 detidos, xunto con todos os efectos recuperados na operación, foron postos a disposición do xulgado de instrucción de Garda de Ribeira, que decretou o ingreso en prisión para 2 deles. Vilagarcía está de loito polo falecemento de José Recuna Villaverde, quen fora o primeiro alcalde da vila tras a ditadura. Tras coñecer a morte do ex-rexedor de 98 anos, o goberno local decretou 2 días de loito oficial. A finais dos 70, Recuna fora o primeiro candidato do Partido Socialista á alcaldía Vilagarcía. Tras conseguir o bastón de mando nas eleccións municipais, formou goberno de coalición co Partido Comunista. Durante o seu mandato, puxo en marcha o primeiro plan de ordenación urbanística, entre outras medidas. Recuna Villaverde só estivo na alcaldía durante 4 anos despois de decidir non presentarse á reelección. No 2014, o PSOE local rende o homenaxe nomeando militante de honra. O Concello de Ribeira concorrerá aos fondos europeos EDIL co proxecto Ribeira Atlántica 2030. Contempla a transformación integral da zona de Bandourrío coa rehabilitación da nave de Cerqueira como centro sociocultural e o derrube do Auditorio Vello para a construción dun aparcadoiro soterrado. O proxecto Ribeira Atlántica 2030 prevé un investimento próximo aos 13 millóns con cargo aos fondos europeos da Estrategia de Desenvolvemento Integrado Local. O obxectivo do goberno local é transformar un dos barrios máis antigos da vila como é o de Bandourrío, dotando de espazos públicos e zonas verdes. O proxecto contempla o derrube do vello auditorio, onde se executará un aparcadoiro soterrado, así como a creación dunha gran praza e unha plataforma única cunha balconada aberta ao mar. E vai a consistir en seguir apostando polo desenvolvemento desa axenda urbana que temos aprobada no seu día. Vai a supoñer unha importante transformación da zona de todo Bandourrío. E eu creo que é importante, pois unha vez que vamos a ter aí ganar novos espacios dedicados a zonas verdes e a zonas para estacionamento de vehículos con ese parking soterrado que se recolle en este proxecto, en esta memoria, pois darlle tamén unha solución a esa demanda que ten Ribeira de máis espazos para aparcamento. Outra das claves do proxecto será a rehabilitación da antiga nave de conservas Cerqueira para darlle un uso sociocultural. Todo este plan xira en torno a un epicentro cultural como vai ser a fábrica de Cerqueira. Para iso contemplamos facer que Cerqueira sexa un elemento central non só do barrio de Bandourrío, senón de todo Ribeira, convertendo nun espazo social de participación veciñal e tamén de aprendizaxe onde se poidan albergar todo tipo de actividades culturais, deportivas, etc. Ademais diso, contemplamos a construción dun pequeno centro multiusos onde se lle dará cabida a todo tipo de entidades sociais, culturais, económicas, onde poidan desenvolver talleres ou charlas e calquer tipo de actividade de menor tamaño. Destaca tamén a aposta pola digitalización dotando a Bandourrío de sensores e outros elementos á vanguarda tecnolóxica. Se vai a facer unha aposta tamén moi importante pola tecnoloxía e por ter dentro de Bandourrío un núcleo totalmente actualizado no que vamos a intentar levar a cabo a aposta pola digitalización a través de sensores e a través de distintas tecnoloxías que van a facer de Bandourrío un barrio totalmente distinto ao resto e que vai a entrar no século XXI pola porta grande, diría eu, xa que a maioría das actuacións que se van a levar derivadas deste plan de actuación non existen ahora mismo dentro de Ribeira. Tras superar o trámite de aprobación no Pleno, o Concello remitirá a memoria ao Ministerio para valorar se é apta para concorrer a esta liña de subvencións.
A Asociación de Empresarios de Ribeira insta o Concello a materializar canto antes a compra das parcelas situadas no termo municipal da Pobra para axilizar a tramitación do futuro polígono industrial. O rexistro dos terreos a nome do Concello é un requisito indispensable para dar continuidade ao expediente e proceder á licitación das obras. Así o transmitiu a directiva da asociación os representantes do goberno local nunha recente reunión na que tamén se abordou a necesidade de avanzar na execución da circunvalación. Solicitan ao Concello que faga público o estudo do trazado alternativo para avaliar a súa viabilidade e buscar financiamento para a súa materialización. Seguimos agora en Boiro. A decisión do Executivo local de iniciar a cobrar polo uso da piscina municipal sen ter aínda unha oferta de servizos completa para ofrecerlle aos usuarios levantou as queixas de Boiro Novo. Dende a formación mostraron o seu malestar coa deriva que, segundo eles, está a tomar o Concello no actual mandato, no que a maior parte das iniciativas pasan pola suba sistemática de taxas e impostos sen que estes se traduzan en ningún caso pola mellora dos servizos. Dende Boiro Novo non entenden a proposta presentada polo Executivo no pasado pleno de comezar a cobrar polo uso da piscina, sen ter aínda unha oferta completa de servizos que ofrecerlle aos usuarios, un feito que lles parece de irresponsabilidade absoluta. E, bueno, podía estar justificado unha cuota simbólica, non? Pero non, pasas a pagar unha cuota completa por un servicio incompleto. Lugares como o jacuzzi ou a sauna siguen pechados e de actividades dirixidas e complementarias como gimnasia, zumba, etc. non sabemos nada, nin temos data todavía de cando se van a dar. Segundo Boiro Novo, nada se sabe do proxecto de ampliación da sala de fitness e da bancada, nin tampouco do proceso de municipalización do complexo deportivo. O expediente de municipalización que a día de hoxe segue parado, non sabemos absolutamente nada del. O Partido Socialista trouxe unha proposta en contestación a unha moción que presentamos nós, setembro do ano 2023, ali quedou. Parece que únicamente o fixeron para intentar calarnos a boca a nós. Daquela nada se fixo, salvo, para iso sí que estuveron rápidos, empezar a cobrar ya a xente, non? Fronte a esta forma de facer política do actual goberno, dende Boiro Novo poñen o exemplo do seu traballo á fronte da Concellería de Deportes durante os apenas 2 anos nos que estiveron no goberno no anterior mandato, con importantes actuacións na Cachada, como o caso da reforma dos vestiarios, a nova cuberta do pabillón ou a homologación da piscina para probas oficiais, entre outras. Aspectos nos que tamén coincide outro dos grupos da oposición, neste caso o Partido Popular. Segundo os populares, a decisión de abrir gratis a piscina foi unha medida electoralista por parte do actual equipo de goberno durante a pasada campaña electoral. La piscina, en plena campaña electoral, el señor Martiño decide, en una de sus decisiones populistas, en una de sus grandes mentiras populistas, decide que la piscina sea gratis para todos los vecinos. Ya han pasado la campaña electoral. Entonces, ahora se va a empezar a cobrar la piscina. Y como no tiene las agallas suficientes de colocar un cartelito en la puerta de la piscina y decir, a partir de tal día se empezará a cobrar la piscina, trae una modificación de la ordenanza fiscal que realmente en ciertos bonos tiene una pequeña subida, en otros baja algo, no es relevante. No es relevante. Es más, los argumentos por los que traen esa ordenanza se caen por sus propios razonamientos, ¿no? Por ejemplo, el alquiler de la pista con luz no se sube un céntimo y, sin embargo, usted lee el informe económico y dice que ha subido la luz y que hay que trasladar esos gastos y demás, y, sin embargo, pues ahí no le suben. Facemos unha pausa para publicidade, voltamos de contado. A Xunta de Galicia declarará zonas vulnerables a nitratos varios concellos da comarca do Salnés. En concreto, son os municipios de Ribadumia, Vilanova, Meis e Cambados. As análises realizadas en augas soterradas indicaron que os niveis de nitratos de orixe agrario ou animal detectados están por riba das normativas estatal e europea. A medida tómase despois de que o Ministerio para a Transición Ecolóxica fixera público o mapa de augas contaminadas en España, que se publica cada 4 anos. Despois da declaración
declaración, a Xunta ten un período de 2 anos para elaborar un plan de acción que incluirá un código de boas prácticas para os sectores agrícola e gandeiro das zonas afectadas. No caso do Salnés, apúntase ás extensas áreas de viñedo e ao uso de químicos nelas como a orixe destes elevados niveis. Hoxe, na subdelegación da Xunta en Pontevedra, foron convocados os alcaldes dos 4 municipios para trasladarlles esta situación. Elaborar e presentar e aprobar un plan de acción no que van implícitos pois un código de boas prácticas con determinadas condicións tampouco excesivamente difíciles de cumplir e un plan de acción que determina basicamente pois algúns períodos nos que non se pode aplicar os xurros ou os fertilizantes, ou sobre todo se chove moito, se hai escorrentías, ou determina que hai que ampliar as fosas de xurros, ou que hai que cubrilas para que non emitan... Bueno, en fin, hai unha serie de requisitos e de condicións que son de obrigado cumprimento e que son revisables cada 4 anos. Axudar a todo o mundo, non fracturar as producións extraordinarias que se fan na nosa comunidade autónoma e darlle, se cabe, como decía antes, ainda máis valor engadido aos nosos magníficos produtos agroalimentarios. No 2026, a comarca do Salnés contará coa súa primeira planta de agrocompostaxe. Trátase dun proxecto impulsado por Bodegas Martín Kodax que busca avanzar na xestión sustentable de residuos e na revalorización dos que se producen na viticultura, como o bagazo ou o raspón da uva. A intención é que se abra tamén os municipios da contorna. A planta estará situada na finca de Perredondo en Meis e conta co apoio da Deputación de Pontevedra. Bodegas Martín Kodax reservará unha superficie de preto de 5.000 metros cadrados da súa finca de Perredondo no concello de Meis para acoller a primeira planta de agrocompostaxe da comarca do Salnés. Para poner isto da economía circular, poner en valor todo isto, donde, por unha parte, gestionamos os nosos subprodutos e, por outra parte, pois, devolvemos ao suelo pois, o que lle sacamos, esta materia orgánica que estábamos importando de outros orixes, pois o obxectivo é xa ser autosuficientes nun porcentaje, porque tampouco vai supoñer máis do 30-40% das necesidades que temos de materia orgánica actualmente, non? O obxectivo é poñer en valor subproductos de actividade vitivinícola como o raspón e o bagazo, que até o de agora eran considerados como residuos. Tras o seu paso pola futura planta de Perredondo, o compost resultante, ao redor de 3.300 toneladas ao ano, volverá ao solo dos viñedos. Cambia moito de queimar, que é o que se viña facendo, tanto os biorresiduos como os restos de poda, a poder integrarlos neste proceso productivo, compostalos e facer algo alto valor, e deixamos pois de captar ou de importar pois materia orgánica pois de outros orixes que eran necesarias pois para o proceso de elaborar de abonado dos nosos viñedos, non? Actualmente Martín Kodax está na fase de conseguir as licenzas pertinentes, pero o obxectivo é que a planta poida estar operativa no 2026. Ter unha nave onde vai a facer unha zona de acopio desta materia orgánica entrante, por outra parte outra zona cuberta onde se fai o proceso de compostaxe, onde pois estes produtos que non nos entran pois dun xeito cíclico se compostan, e por outra parte a zona de maduración donde vamos a copiar este compost hasta o momento da súa aplicación, non? O proxecto da ADEGA contempla tamén que esta planta sexa quen de asumir os biorresiduos dos concellos da contorna. Por unha parte, a maneira de aprovisionarnos é cos produtos que gestionamos na adega, e por outra parte, pois o contenedor marrón, os biorresiduos que se van a xerar nos concellos da contorna, pois os absorberíamos, os mezclaríamos con estes componentes para, pois, por unha parte valorizalos e por outra parte xa cerrar o círculo e aportalos no medio do compost aos nosos viñedos ou á agricultura da zona que o necesite, pero en principio é para nós. Esta planta de agrocompostaxe de Bodegas Martín Kodax conta co apoio da Deputación de Pontevedra no marco do seu programa de impulso á xestión sustentable de residuos. A Administración Provincial subvenciona outra instalación semellante en Tomiño, da adega Viñas e Terras do Pazo.
Espellos íntimos é a primeira proposta do Centro de Información á Muller da Mancomunidade do Salnés para conmemorar o 8 de marzo. O obradoiro desenvolveuse hoxe no Auditorio de Ribadumia, convertido nun espazo de encontro e de escoita das experiencias dunha trintena de mulleres. Empregando ferramentas teatrais, a actividade centrouse nos coidados e no autocoidado. Unha trintena de mulleres compartiron hoxe as súas vivencias no Auditorio de Ribadumia. Fixérono no marco de Espellos íntimos, a primeira actividade que organiza o CIM da Mancomunidade do Salnés co gallo do 8 de marzo. Dirixido a mulleres de todas as idades, a evolución de roles, comprender a importancia dos coidados, promover a empatía a través da historia personal das propias mulleres e, sobre todo incidir na educación, no respeto, nos silencios, na dor, nas ausencias, no compromiso, con humor e con amor. Sentadas formando un círculo, as participantes compartiron as súas experiencias e vivencias. Empregando ferramentas propias do teatro, puxose o foco sobre os coidados e o autocoidado. Darlle a importancia ese empoderamento que elas moitas non saben que teñen. O feito de visibilizarlo, de non deixarlo no silencio, xa causa unha liberación. Sempre facemos esta rolda de sabiduría popular porque teñen moitísimo que dicir. Esta primeira actividade desenvolveuse en Ribadumia, unha oportunidade que agradeceron dende o Concello e que asumiron como tiro de saída para a súa programación polo Día Internacional da Muller. Estamos con un mes cargado de actividade pensado para todas as edades, co obxectivo de poñer o foco na muller e o papel que representa a muller na sociedade, o papel fundamental que representa a muller na sociedade. Como dicíamos, este obradoiro Espellos íntimos foi a primeira actividade da programación que acollerá a Ribadumia co gallo do 8 de marzo. Unha das citas centrais será a tradicional gala de homenaxe ás veciñas da localidade, que este ano se dedica ao seu papel no cooperativismo. Somos conscientes de que a muller no Salnés ten un protagonismo importante no cooperativismo, porque estamos falando de 3, 4, de 5 cooperativas, de alguma maneira que teñen un recorrido moi importante, sobre todo no desenvolvemento económico, non? E, polo tanto, precisamente a muller aporta moito, e este ano, de alguma maneira, queríamos homenaxear precisamente ás mulleres para que teñan esa visibilización que tanto merecen. A decisión foi ratificada por unanimidade no último pleno da corporación. A cita será o propio 8 de marzo ás 7 da tarde no auditorio. Ademais, a programación contará con outras actividades. Así, o 28 de febreiro ás 12 do mediodía colocarase na fachada da Casa Consistorial o lazo conmemorativo. O 6 de marzo ás 8 da tarde o pleno de Ribadumia aprobará o plan de igualdade do Concello. O día 12 celebrarase o terceiro foro O Salnés Emprende con M e o 16 será a quenda da Maga Fani, co seu espectáculo de maxia Igualdade onde estás. Un coloquio con Mabel Lozano o 20 de marzo e unha acción didáctica tamén con ela o 21 pecharán a programación deste Día Internacional da Muller. Tamén en Pontevedra presentouse hoxe a súa campaña co gallo do 8 de marzo, baixo o lema O feminismo mellora o mundo tamén para ti. Explican dende o Concello que se trata dunha campaña en positivo. O feminismo hoxe é sinónimo de máis corresponsabilidade, de máis dereitos laborais, de máis liberdade sexual e o importante para nós neste momento é dicir que o feminismo millora a vida das persoas que aínda non sendo feministas estén na sociedade. Por iso que subtitulamos Tamén para ti. O feminismo, como dicimos, significa máis xusticia, máis educación e significa futuro. Se falamos dunha sociedade máis libre, non cabe ese debate sin pensar en que ten que haber máis feminismo. A Asociación de Amas de Casa de Ribeira volverá a homenaxear as maiores do municipio nunha xornada de confraternidade. Será o domingo día 9 cunha chocolatada e posterior baile no restaurante Baiuca. Mañá abre o prazo para retirar as invitacións a homenaxe aos maiores que organiza cada ano a Asociación de Amas de Casa de Ribeira. Será o domingo 9 a partir das 5 da tarde no restaurante Baiuca. Como ya he dicho en otras ocasiones, también estos eventos, más que también el chocolate, este baile que nos decía la presidenta, pues también es un momento para confraternizar, es un momento para salirnos del ajetreo diario, para charlar, porque a veces pues posiblemente nos vemos con gente,
amigos, vecinos, que en el ajetreo del día a día pues no nos vemos y es un día pues para pasar una tarde más que, lógicamente, ese chocolate, esas roscas, como decía la presidenta, todo acompaña, pero lo importante es estar allí, charlar, pasar un rato. Os asistentes poderán degustar chocolate quente acompañado de churros e rosca, coa animación musical de Dani DJ. Ademais, se habilitará un autobús para o traslado dos convidados que sairá ás 4:30 da parada central. Será no restaurante Baiuca, como todos os anos, a partir das 5 da tarde hasta as 20-30 horas. Haberá un autobús que sairá da estación ás 4:30, bueno, a todas aquelas persoas que queiran ir, pois que estén ás 4 da tarde, porque ás 4:15, porque ás 4:30 os autobuses van a sair puntuales para que unha vez cheguen ali teñan un agasallo no que estaremos eu como presidenta, o señor concelleiro e teniente de alcalde, o alcalde do concello tamén, para darlle un pequeno cariño a todas as persoas que acudan a este evento. Decir tamén que vimos a ter baile despois do chocolate, o chocolate que será churros, rosca, é unha festa que é moi animada e que todo o mundo, a verdade é que penso que como que xa é unha tradición e xa é unha costume que xa todo o mundo está esperando, como podía da chocolatada e homenaxe ás persoas maiores. A entrada de balde, pero preciso retirar invitación, poderá facerse no local da Asociación das Amas de Casa en horario de 10:30 da mañá a 1 da tarde. Ata aquí chegou a nosa edición das Novas do Día. A actualidade volve mañá. Canal Rías Baixas a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.